Vestiu o soño das tanchugueiras de levar terra a Eurovisión e tamén foron seus os atavíos doutras figuras da música e do cine nalgunhas importantes alfombras vermellas. Fiel a nosa máis tradicional e popular maneira de entender a moda, Jorge de Álvarez é quen de reinterpretar formas e patróns e facelos innovadores, atemporais e sen xénero. A súa última creación foi pensada en clave galega e pros mestre Mateo, pero non a quedar aí, porque pro talento non hai fronteiras. Son peluquero, pero o meu hobby é a costura. A miña pasión é a costura. Jorge Álvarez segue falando do seu éxito na moda como algo anecdótico, como un agasallo inesperado por facer o que máis lle gusta. Sabía que me gustaba a moda, entonces quería como meterme pouco a pouco. Entonces dediqueime a estudiar peluquería, que era como o camiño máis fácil e máis asequible a hora de traballar. Entonces, pois fun ao barco de Valdeorras a estudiar peluquería, acabei en Ourense, e mentras traballei en algunha peluquería dali da zona, e despois viñenme pa Viana, abrín a peluquería. Quería facer un disfraz e non sabía como empezar. Entonces, pois, collín unha camiseta, en vez de ter patrón, pois, a través dunha camiseta fixen un abrigo, que é ahora que poño todos os carnavales. Non tiña casi nocións de costura. E foi como pouco a pouco introducíndose, empecé facendo disfraces para as miñas amigas, meus amigos, e despois deu-me a idea de presentarme a un concurso que é o da Mostra do Encaixe de Camariñas, e foi no 2018, e fixen pois, a miña primeira colección, como quen dice, e foi cando ganei o primer premio. Nunca pensábamos que fora a ser algo tan así, senón que iba a ser un hobby, non? Pero, bueno, sabemos o hobby en que se está convertendo. Sempre quixen que Viana tuvese un pouco tamén punto de moda, aunque non haya así moita xente que cosa nin nada, pero sí que no Entroido fanse unhas camisetas dos boteiros que son moi elaboradas, entón, pois, ten que ter algo de referencia tamén á hora da costura, porque son cousas que se fan desde fai moitos anos, entonces, pois eso, quería facer desfiles e que a xente pois, vise algo distinto que non é o típico de festas e xa está, o sea, quería un punto referente na moda aquí en Viana. Organicei o meu primer desfile, e xa foi como un pouco entrando en min o que era o tema do diseño. Se organizaba facendo 5 ou 6 diseños, chamaba algunha tienda de así do alrededor. Ao principio empecé como por desfile de peinados, o sea, presentaba así algo de roupa que facía, 4 trapos, e facían os peinados bastante elaborados. Ahora os peinados é o que menos lle dou, elaboro moito máis a roupa, entonces é por amor ao pueblo. Desde que empezou xa co tema da peluquería e o estilismo, en como te trataba, en como te aconsellaba, lle era moi noviño. Xa era evidente que se lle vía que el tiña talento. Isto creo que é unha cousa innata, non é algo... Pódese aprender tamén, pero creo que o estilo e o talento é innato. E desde logo, Jorge, sóbralle. Miña mãe sabe de costura, entonces xa foi un pouco de vista de toda a vida, aunque nunca lle decía nada. Sí, antes era como moi rollo de mulleres, que os homes non poderían coser, solo os sastres, e ainda así, agora sastres casi non hai, entonces. Deume por apuntarme a clase de costura donde unha chica de aquí do meu pueblo, ya que sigo indo porque, ao fin e ao cabo, aunque sepa coser, gústame que me dé a súa opinión e que me diga por aí que sí ou por aí que non. Presenteime nos premios nacionais, pois a primeira vez foi no 2019, non me seleccionaron. Despois díxome a que organiza todo o proxecto dos premios nacionais que seguise insistindo, que po ano que ven pois, que lle des unha volta que me volvera a presentar. E presenteime, seleccionaronme, empecé a desarrollar o proxecto, fun a Madrid, que foi en maio do 2021, e nada, quedei segundo. Levaba a Galicia sin levar un premio pois 10 anos. Salíronme varias propostas, elegín a Noelia, que é a miña repre, que leva a agencia NN Press,
E a verdade que estou encantado con eles porque me moven toda a roupa que teño. Que xa estuve nos Latin Grammy con Rosalén. A llorar a la calle de la llorería. Vestín tamén po videoclip de Raiden, o que tamén foi que se presentou ao Benidorm Fest. Eu comentei a chica da miña agencia que quería vestir as Tanxugueiras e que quería facerlle polo menos unha proposta. Falou ca súa representante e puñeros en contacto e un día chamaronme antes de Navidades para decirme que tiña que vestir as Tanxugueiras, que non facía falta facerlle proxecto ningún, que falase con elas e que as vestí eu. Entonces foi como un regalo de Navidad anticipado, pero moi guai. Considera a moda como unha expresión artística afastada do tradicional concepto de xénero. Os seus deseños non son nin para homes nin para mulleres, son para quen os queira poñer, sen máis etiquetas. Quixenlle dar un toque así transgénero, como é o meu rollo, que non me gusta que as miñas prendas teñan xénero, xogar un pouco con eso. Que é o que a mí me gusta, dar un pouco de visibilidade á hora de que cada un se vista como queira, como lle salga da gana. Deseñas máis das veces sen ningún ánimo comercial e malia que viste persoas nos momentos máis importantes das súas vidas ou das súas carreiras, continúa vendo a costura como algo persoal e íntimo, a súa máis querida actividade lúdica en Viana do Bolo. Eu sigo sin dicirlle carreira porque para min é un hobby e non quero que cambie porque ao fin e ao cabo, aunque un traballo che guste, ao ser traballo e estar machacando moitas horas, pois ao fin e ao cabo pois acabate como un pouco cansando, desgastando. Solo fago así cousas puntuales, non vendo de momento por eso. Este é de pelo negro, como me vedes? Un pelo moreno igualiño que o de Rosalía, a de antes e a de agora. Pero tamén me encantan as canas, mira. Podes ter canas, o pelo cano, pero non canoso. Conste que a min gusta máis o castaño, o meu pelo natural. Ai, digo xo eu. Vestir a Esther para os Mestre Mateos pois surgiu de que nos conocimos en Benidorm. Foi como tamén un pouco de amor a primeira vista. Eu xa seguía a través de todo o que fai na gallega e tamén temos amigos en común, que dúas das súas amigas son modelos miñas. Apeteceme vestila e o rollo que vai levar é un pouco distinto ao que suele levar habitualmente e eu penso que pode quedar moi chulo. Ala, cuando queiras. A ver. Pode tocar, non? Sí, claro. Inspireime un pouco seguindo polo mismo patrón da cultura tradicional galega, entonces quería darlle así un guiño ás Tanxugueiras, a Galicia, entonces metín así tonos negros, como fora das Tanxugueiras que era un pouco traxe de gala, pois tamén quixen vestir a Esther con bordados ao aire, en zonas do escote ou a cinturilla. A joyería que vai levar tamén é tradicional galega. É como un guiño ás Tanxugueiras, xa que non ganamos, polo menos seguir con esa fuerza gallega que é o que está ahora moi de moda e que tiña que estar toda a vida de moda. Hai que dicir que está feito para min, que eso é o que máis, polo que máis contenta estou. Bueno, pois fixe un boceto, a min gustoume, a Natele gustou e foi para diante, xa así estamos agora. Xa tiña as expectativas altas porque xa ao ver o boceto xa alucinei e logo xa me estaban dicindo que, bueno, hasta hoxe que non iba a velo eu, que era sorpresa, pero que me iba a encantar e, bueno, que sí, cumpridas as expectativas 100%. Vexome perfecta, está mal que o diga eu, pero vexome moi ben, que queres que che diga?
Estou moi contenta co resultado e espero que el tamén o estea. E, bueno, que con moita ilusión xa de poñelo. Pasiño a pa, pasiño a pa, pasiño a pasiño. Pasiño a pa, pasiño a pa, pasiño a pasiño. Pasiño a pa, pasiño a pa, pasiño a pa. Sempre, bueno, e desde fai moitos anos que dicimos, va, Jorge, vas nos deixar, vas te ir porque isto vais a quedar pequeno, non? Porque o vemos como crece el como persoa e dende logo como profesional. E el cando nos dice, non me vou, por que temos que irnos a unha cidade? Cando aquí podemos facer o mesmo, non? E con unha calidade de vida infinitamente máis grande que unha cidade. O sea, é un orgullo para nós, e que defenda, e que leve o nombre do noso pueblo por todos os lados, e que defenda de onde vive e como vive. Eu en Viana non teño unha tienda onde haya tejidos, tens que pedir as telas por internet, teño que pedir todo. Entre que che veñen, fai os patróns, cortas, coses, bordas, porque claro, hai que añadir o borda ao aire, e despois as pruebas, que quede como realmente está no boceto, pois levache bastante traballo. É que se vas á ciudad, ao fin e ao cabo, eres igual co resto. E no rural, pois destacas porque eres único. Desde o rural, pretende levar a nosa tradición cara a unha modernidade intercultural sen fronteiras. Vestir as tanxugueiras pro Benidorm Fest ou a Rosalén pros Grammy só parece o comezo dunha carreira exitosa que pasa polos nosos Mestre Mateo e parece non ter fin.